Fame de experiencias conquista Madrid por saber e por sabor. A campaña turística da Deputación de Pontevedra centrouse este ano na calidade e variedade da enogastronomía da provincia, dende a costa ata o interior, un destino para a presidenta provincial multiexperiencial. Hai que apostar polo enogastronomía, pero ligada ás emocións. Non é vir a comer, non é outra cousa, é vir a saborear, é vir a degustar, é vir a compartir, é vir a entender outra forma de facer cociña e o que significa sentarse a unha mesa, non? Con unha tamén atención exquisita en todos os nosos establecementos. Fame de experiencias presentouse esta mañá nesta segunda xornada da Feira de Fitur aquí en Madrid. A campaña turística da Deputación de Pontevedra serve tamén de homenaxe a todas as persoas que integran a cadea de valor da enogastronomía. Porque para a Deputación as persoas son o mellor potencial da provincia, algo que se demostra co seu bo facer. Esas persoas da nosa provincia que se levantan todos os días ás 4, ás 5, ás 6 da mañán para que ese produto se convirta logo na mesa en experiencias únicas, con sabores únicos, a través da cociña tradicional, pero tamén da cociña de vanguardia, claro. E é que neste mundo da cociña de vanguarda, a provincia de Pontevedra ten moito que dicir. Temos 5 estrellas Michelin e 8 Sol e Resol, nunha provincia de 900.000 persoas, é increíble, non? Na nosa provincia nace o Grupo 9 tamén, que revolucionou a cociña galega e que nos situou como unha grande referencia. E todo eso, ademais, nun interior e nunha costa que ten unha paisaxe extraordinaria, unha cultura propia, identitaria, contradiccións, que se pasan de xeración a xeración. Esa tradición atopámola, por exemplo, nas persoas que producen os nosos viños, que pescan no noso mar ou que crían na nosa terra. Produtos, en definitiva, de calidade amparados por selos como a Denominación de Orixe Rías Baixas, as 4 Denominacións de Orixe Protexida, as 10 Indicacións Xeográficas Protexidas ou a Ruta do Viño Rías Baixas.